refrenda é un pasiño máis. Dirán os do Coruxo que se lembrarán desta victoria no campo do Murcia e nos Somozas lembraránse durante moitos anos desta victoria diante do Racing de Ferrol, ademais xogándolle de ti a ti. Non, ademais ben, incluso porque fallaron o penalti, non? Na primeira metade, pero perfectamente que si se van con ese 0-2, difícilmente deixarían o Racing con ocios como logo tuvo no partido, non? A verdade é que o Somozas está facendo unha temporada tremenda e a victoria do outro día non se pode dicir que non fose merecida en absoluto. Teñen continuidade as súas accións, é un equipo ben plantado, é un equipo que sabe xogar a moitas cousas, non ten só un registro nada máis, ten varios. Bueno, ao final lle ganou a partida o Ferrol no medio campo, pero eles sempre continúan, é un equipo que ten moito mérito. Vimos 0-1 de Luís Ángel, a xogada da que falaba Tito, e que gañou o Somozas, incluso fallando ese penalti de Éver. En a segunda metade, bueno, estamos a falar do Racing de Ferrol, que é un super equipo, un dos grandes candidatos a xogar playoff de ascenso, o Racing que se botou arriba, que empatou con ese gol de Joselu. Non sei se ao final expuxo demasiado Racing. Claro, sí. Vamos a ver que o gol que marca ahora o Somozas é un contraataque na túa propia casa, non? Sí. Bueno, porque o Racing quería levar os tres puntos, quería seguir mantendo a racha de vitorias consecutivas. Bueno, eso fixo que lle dera ocios, non somente en última xogada, sí, sino con esta anteriormente no. O Somozas se aproveitou ben o contraataque. Pero iso sí que o entendo por parte do Racing, non? Tiña sí, un por punto... Suposto. Hai que arriscar para buscar os outros dous. O Racing que se botou arriba, houve oportunidades pros dous equipos, calquera puido gañar, e miren como gaña o Somozas. Un contraataque que inicia Mar Martínez con cinco xogadores. Dous contactos, non? Sí, con cinco xogadores no campo do Racing, e despois a tranquilidade de Pablo Antas. Catro contactos. Hai un momento en que hai catro xogadores por diante do balón. Sí, sí. Na conducción. Moi ben marca aí no saque. A verdade é que tamén di a ambición que tiño Somozas, porque nesas circunstancias outro se tiraría o chan, deixaría que o tempo fora, e non, sacou rápido, e bueno, moi ben. Escoitamos os protagonistas. Despois de ter un resultado completamente en contra, difícil de corresponder, pois penso que o equipo na segunda parte estivo para gañar o partido, máis que para isto, pero é o fútbol, é o que hai. Non podía ser de outra forma, viñamos a un campo cun equipo que levaba 10 victorias seguidas. Bueno, sabíamos que de gañar iba a ser complicado.